novo imos a proceder a comenzar ca última sesión. Ca última sesión da tarde desta xornada que, como sempre, son xornadas intensas e xa vamos notando cansancio. Procuraremos ter tempo para o debate e rematar ao redor das 8. Por si alguén non estaba pola mañán e por si se me esquece logo, volver a comunicar que na sesión de mañán pola tarde hai unha alteración e que comenzará ás 4:30 ca conferencia do profesor Marramao, posto que a profesora Lina Gálvez tivo un problema de última hora que fixo imposible que este aquí con nós. Ben, sin máis, paso a presentar a Marta Lois González, que é doutora en Ciencia Política e profesora da Facultade de Ciencias Políticas e Sociais da Universidade de Santiago, que desenvolve a súa actividade docente e investigadora en esta facultade, especialmente a súa actividade investigadora centrada na teoría política feminista e moi especialmente centrada na cuestión da representación política e do poder, nas políticas de igualdade, e que, como tendes na documentación que está na carpeta, ten unha cantidade importante, significativa, de artigos, libros e capítulos de libros que xiran fundamentalmente sobre estas cuestións de teoría feminista, de políticas de igualdade, de representación política e poder, e que non vou a ir enunciando unha por unha. Me gustaría resaltar que o tema que vai a tocar, que está vinculado con a súa formación e a súa investigación e os seus proxectos de investigación, como di o título, Igualdade, Poder e Saber, o debate feminista no seo da ciencia política. E a mí me gustaría resaltar a importancia que ten que profesoras e investigadoras como Marta leven adiante esta investigación e a docencia, e unha parte importante dese traballo se plasma nunha rede de ciencia política que trata de introducir o xénero no canon académico, e ela é unha das impulsoras a nivel do Estado. Creo que importantísimo, por unha razón que se detecta e se sigue detectando, e é que, así como en determinado momento, si collemos as teóricas feministas, algunhas nos din que despois dos anos 70 a academia nos departamentos de ciencia política, por exemplo, en Estados Unidos, a quenes tiñan era a Nancy Fraser ou a Marion Young. En Inglaterra, os departamentos de ciencia política non tiñan nada. Anne Phillips ten un texto famoso e recoñecido dicindo que eran os lugares máis resistentes a alterar o concepto de política. E por outra parte, tamén decían que en Estados Unidos eran os de ciencia política quen acollía e os departamentos de filosofía os que eran máis reticentes a incorporar as mulleres. Eso altera a presencia das mulleres, e estes intríngulis académicos mostran diferentes tradicións, diferentes contextos e diferentes repercusións do movimento feminista. Non quería deixar pasar por alto isto, porque creo que meterse en este terreno na ciencia política española é bastante meritorio, por non decir outras cosas. E entón,
como temos e vimos con Marta Nunes tamén, que temos unha xeneración de mulleres novas en ciencia política que non teñen nada que desmerecer, e que, sin embargo, sigue sendo un problema desde a perspectiva da construción dos cánones científicos e do que supón para pensar con outras categorías, sobre todo cando estamos falando de repensar a política de democracia, de igualdade. Como non quero, porque non é o meu cometido, estenderme, porque ela realmente é a que ten que ter a palabra, e agora veremos como efectivamente é un mundo complexo en donde se sigue pensando que a política é algo que non ten que ver con estas cuestións que antes nos decía Juan Ramón Capella das persoas de carne e oso. Gracias, Marta, por aceptar e por estar hoxe aquí. Bueno, moitas gracias, María Xosé. En primeiro lugar, como non agradecer o Consello da Cultura Galega, a todos os seus organizadores e organizadoras, querer contar e dotar de confianza a que a miña persoa os este aquí para falarvos un pouco da miña trayectoria e dos meus intereses de investigación. Pero antes de empezar a miña presentación, aínda que sexa moi breve, sí que quería confesar aquí que é un momento especial hoxe tamén para min, porque aínda que María Xosé fixo unha presentación pois moi profesional e moi seria, para min foi a miña mestra, cando estudiei filosofía, foi a miña mestra e tamén inductora das miñas principais vocacións no ámbito da teoría política contemporánea e, por suposto, da teoría feminista. Aínda hoxe me lembro case o día que, despois de escoitar unha clase con ela, fun a comprar a Crítica da razón patriarcal. Aínda me acordo cando algunhas tardes discutíamos sobre teoría crítica e teoría da democracia e falábamos de Rawls e de Habermas e de moitos autores que me suscitaron ese interés e esa vocación que máis tarde, por suposto, se consolidou nun curso de doutoramento na Facultad de Ciencias Políticas e que tamén tivo como referente, como non, a profesor Maiz, que é o meu maestro e director de tese. Entón, vaya por diante que se hoxe estou aquí, pois en parte non é solamente por a invitación formal destas dúas grandes persoas, sino porque alimentaron en min moitos soños respecto ao que merece ser pensado e ao que merece ser preguntado na disciplina na que hoxe traballo. Bueno, dito eso, e tendo en conta, bueno, pois a gran confianza que me otorgou María Xosé para que eu pudese hoxe aquí falar do que quisese, pois coloquei un título moi grande que, como ela dixo, é Igualdade, poder, saber, o debate feminista no seo da ciencia política. Cando empecé un pouco a diseñar que era o que podía traer aquí, tendo en conta, por unha banda, que o meu rexistro cada día máis, ou digamos na trayectoria dos últimos anos, é un rexistro máis politolóxico, pero con unha herencia claramente tamén da filosofía política e da teoría política, pero sí con ese recorrido que a academia a veces nos obriga pois a parcelarnos un pouco, a traballar sobre cousas moi específicas. Entón, inicialmente, e tendo en conta que esta audiencia, calculo eu que ten tamén unha orientación moita dela no campo do ensino, do profesorado, intelectuais, persoas interesadas no saber, dicía, bueno, pois vou intentar facer unha fotografía grande e amplia de como podemos introducir a perspectiva feminista ou esa aproximación feminista á ciencia política. E se me ocurrían, pois claro, todos os temas de grandes manuais de ciencia política que últimamente estamos intentando sacudir e situar dende esa mirada, dende esas lentes de xénero. Pero as xornadas versan en diferentes dimensións sobre a pregunta da igualdade, o debate das diferentes dimensións da igualdade, os seus campos de aplicación e como mirala ou como observar os seus logros e as súas fallas. Bueno, tendo en conta eso, dime, fun consciente de que tiña que seleccionar algunhas áreas, algúns campos, campos de poder e de saber, e se inicialmente pensaba que vos iba a contar cousas sobre os executivos, os parlamentos, os partidos, as eleccións, dixen, bueno, pois quizáis vamos a seleccionar un actor importante, menos estudado que outros no ámbito da ciencia política, que son os partidos políticos, dende esa perspectiva que veremos de xénero feminista.
Entón, vos vou a falar nesta primeira parte da sesión de o estado da investigación e algúns, digamos, resultados dun proxecto que levamos a cabo nos últimos anos. E en segunda, nunha segunda parte, quizáis un poquinho máis breve, non quería deixar pasar esta oportunidade sin tamén pensar nesa idea de igualdade en relación ao saber ou aos saberes e situar aí en primeiro plano tamén un campo moi rico e interesante sobre as políticas científicas con perspectiva de xénero e como están a día de hoxe as mulleres no ámbito da ciencia, vale? Un campo que ten que ver coas políticas públicas, coas políticas científicas, que se están facendo teses doutorais moi interesantes nese ámbito tamén de subrepresentación ou de exclusión das mulleres e que creo que hai algúns datos e algúnas fotografías que sí que merece a pena coñecer. Bueno, dito eso, e creo que con esta audiencia que ten unha sensibilidade especial e unhos coñecementos de base máis que suficientes, pois esta transparencia simplemente era un toque, un punto de partida coñecido por todos e por todas, ¿no? Sistema sexo-xénero. Simplemente lembrar ese punto de partida para a miña disciplina, conxunto de prácticas, de símbolos, de representacións ou normas sociais e valores que as sociedades elaboran a partir desa diferencia biolóxica sexual. É dicir, que o sistema sexo-xénero é unha construción sobre unha base meramente biolóxica. As desigualdades de xénero, que logo no marco da miña disciplina se tratan de poñer, de situar un foco ou darlle visibilidade, son situacións dende esta perspectiva entre homes e mulleres que poden ser explicadas precisamente por un sistema de valores patriarcal determinado donde está moi presente ese esquema sexo-xénero, unha relación desigual de poder que trae consigo ese sistema sexo-xénero. É dicir, que se falamos de sistema sexo-xénero, se falamos de relaciones de xénero, como gran titular tamén para pensar a política é pensar sobre o que connota en términos de desequilibrios ou relacións desiguais de poder. Como punto de arranque, escollín o concepto, pero non vou a falar, claro, de igualdade. Hai aquí moitas, houve xa esta mañán haberá moitas charlas e presentacións mellores que a miña para falar dese concepto, pero sí que é o meu concepto guía para logo falar de poder e saber. Eu vou a falar de igualdade dende, por suposto, dende o feminismo. O feminismo é un pensamento da igualdade. É unha tradición, como sabemos, que ten máis de 3 séculos as súas costas e que xorde no momento en que a igualdade conecta ou se relaciona tamén co concepto de cidadanía e que se plantexa por primeira vez nese contexto europeo. Toda a aproximación feminista á ciencia política se sustenta basicamente nunha reivindicación da necesidade da igualdade social, política e económica entre homes e mulleres. Toda a aproximación feminista á ciencia política, fundamentalmente, como antes insistía a profesora Agra, quere ir á liña de flotación ou poñer entre paréntesis ou poñer en evidencia como gran parte do canon ou da teoría estándar da ciencia política tampouco foi neutral respecto ao xénero. Moitas veces, tanto dende o punto de vista das conclusións teóricas ou das reflexións teóricas, como dende o punto de vista da interpretación da evidencia empírica, quizáis por a utilización de determinadas ferramentas ou conceptos que non eran neutrais respecto ao sexo ou xénero, mellor dito, e que trae como consecuencias unha lectura sesgada da política. Polo tanto, eu creo que os lentes ou as lentes de xénero neste campo estou convencida de que en parte pois melloran o coñecemento acerca da explicación dos procesos formais e informais da política. Ao mesmo tempo, o feminismo en ciencia política indudablemente o que presta atención son as relacións de poder que permean o conxunto total das relacións sociais, incluindo aquelas, por suposto, que se producen na esfera do privado e no ámbito da familia. De aí que esa célebre frase o persoal e político tamén entra de cheo na ciencia política para interpelar
Cal é o espacio do político? O espacio do político témolo que ampliar, témolo que, dende esta visión feminista, témolo que mellorar e témolo que cuestionar, especialmente cando o político se nos remite o ámbito institucional como único campo de definición. Por lo tanto, o achegamento feminista que aquí propoñemos se preocupa pola política non só no campo da reflexión da política no marco do Estado, sino tamén no marco de outros actores importantes, como poden ser os partidos políticos, os movimentos sociais, outras organizacións. Se preocupa tamén pola política da representación e para cada un destes ámbitos normalmente se empregan distintas ferramentas analíticas e diferentes enfoques. Teño que engadir a esta presentación sobre esta toma de partido polo feminismo na ciencia política que falar de mulleres ou contar mulleres, como ás veces de maneira un tanto últimamente máis reiterada se fai, non é o mesmo que adoptar unha perspectiva feminista. A día de hoxe resulta a veces un pouco un tanto unha moda ou unha excusa utilizar a retórica da igualdade de xénero. En moitas investigacións que, dende o meu punto de vista, non ofrece ningunha aproximación crítica aos resultados ou non ofrece ningunha explicación crítica aos desequilibrios, tanto en presencia política, aos desequilibrios de poder entre homens e mulleres. Unha aproximación feminista, unha aproximación de xénero, dende o meu punto de vista, exixe ir máis alá dunha aproximación descriptiva e exixe facer aproximacións explicativas con esa vontade crítica, vale? Ese sería un pouco o punto de partida desta presentación. Algúns dos argumentos, e antes na presentación anterior, pois tamén apareceron dende outro plano, por suposto, que permean o debate de xénero en ciencia política e que, polo tanto, se sitúan o cano da ciencia política ás veces ante evidencias que poñen encima da mesa contradiccións importantes e a diferencia entre igualdade formal e igualdade real. Dende unha perspectiva feminista ou dende unha perspectiva de xénero, a igualdade formal sabemos e temos evidencia empírica de que pode e sigue combinándose facilmente con privilexios sistemáticos. O evidente contraste que a día de hoxe todavía existe entre o principio universal de igualdade de dereitos e a todavía escasa representación das mulleres na esfera pública ou na vida política ten que ver como na nosa linguaxe politolóxica dicimos, coa desigualdade de oportunidades, efectivamente. Porque o exercicio deses dereitos políticos, como a participación, como a representación, como a capacidade de tomar decisións, moitas veces depende de unhos recursos que homens e mulleres non teñen en igual medida. Recursos de tempo, recursos de coñecemento, recursos actitudinais, recursos estratégicos. As preguntas de fondo que non podemos contestar de maneira categórica, por suposto, pero que están detrás do que hoxe aquí vos ofrezco, teñen que ver con estos parámetros tan sinxelos. É a igualdade de xénero a día de hoxe, tendo en conta, como falaremos máis tarde, ás veces, ese especie de espellismo da igualdade, é a igualdade de xénero ese un obxectivo cumplido ou maiormente cumplido? En outro parámetro, acadaron xa ou acadamos as mulleres xa o poder político? Protagonizamos o ámbito do saber e do poder en igual medida que os homens? Onde estamos? Onde están as mulleres? Como están as mulleres? Marca unha diferencia en política? Bueno, todas estas, sobre todo estas últimas preguntas, pues nos enredarían en interesantes e sutis debates de filosofía e de teoría política contemporánea sobre que son os intereses das mulleres, que a representación sustantiva, a representación simbólica, a representación descriptiva, etcétera, etcétera. Non temos tempo para eso, pero sí que decirvos que detrás destas preguntas obviamente necesitamos pensar normativamente tamén nos conceptos de representación, nos conceptos de dereitos, nos conceptos de preferencias de intereses e por que non e como non de que significa poder político. Pero
como tiña que escoller un foco, e hai moitos campos, pues, como vos decía ao principio, escollín os partidos políticos para contarvos un pouco que nos di a literatura con perspectiva de xénero especializada en partidos sobre as mulleres, como están os partidos, e despois contarvos un pouco en que medida as novas normas legislativas que obrigan as cotas legais están facendo cambiar as estrategias dos partidos e están ou non facendo que as mulleres teñan poder ou estén presentes. En primeiro lugar, para saber, para entender isto que a mí me preocupa, temos que saber que os partidos son os principais responsables do acceso e o incremento da presencia das mulleres no ámbito da política formal, porque son os verdadeiros guardianes ou intermediadores ou, digamos, auténticos gatekeepers das persoas que máis tarde van a representar un cargo público. Co obxectivo de poder alcanzar cargos ou postos ou posicións de liderado, as mulleres necesitan ascender tamén dentro dos propios partidos, que son os que teñen esa capacidade para poder nomear persoas que van a ir nas listas ou que poden escoller persoas para ter cargos dentro da estrutura organizativa dos partidos. En este sentido, cando decimos chegaron as mulleres ao poder político, teñen o poder político, temos que preguntarnos, os partidos como verdadeiros protagonistas intermediarios están tendo un peso relevante na satisfacción, na mellora da representación política das mulleres? Como as principais funcións dos partidos políticos é o reclutamento de persoas, é a selección e a preparación das élites, temos que ver que pasa dentro dos partidos. Temos que ver como se exerce tamén o poder dentro dos partidos. Existe unha amplia literatura recente sobre mulleres e partidos e hai diferentes campos, digamos, de investigacións, pero basicamente os resultados siguen apuntando de que hoxe todavía hai moi poucas mulleres que ocupan postos de liderazgo na estrutura organizativa dos partidos. Quizáis a súa participación nos últimos tempos viuse facilitada debido fundamentalmente ao que se chama creación de áreas específicas, áreas de muller, dentro dos partidos, pero isto tamén destapou un debate, unha controversia, si o feito de que nos partidos políticos se creasen áreas específicas de muller o que fai guetizar as mulleres, é dicir, marxinalas de outros espacios importantes ou amplios de poder de decisión dos partidos, ou si realmente estas áreas son útiles e importantes como plataformas para sacar a luz as demandas das mulleres. Bueno, hai investigacións que sosteñen que efectivamente lles permiten maior visibilidade, pero hai outras investigacións, hai casos específicos de partidos que estas áreas veñen a ser como un arma de doble filo. Por outra banda, hai outro campo de investigación nos partidos que é relativo, sobre todo, ao estudo das demandas das mulleres e sobre o maior ou menor reclutamento das mulleres para postos de poder. Hai partidos que efectivamente incluen de unha maneira crecente cada día máis demandas e temas e intereses de mulleres, pero non reclutan mulleres para as súas listas ou para a súa estrutura organizativa. E tamén hai partidos que pode que recluten mulleres e que haxa máis mulleres nesa estrutura organizativa, pero que, en cambio, nos seus programas non incluan maiormente demandas ou temas. En xeral, a ciencia, a literatura de xénero especializada en partidos políticos nos di que o feito de que haxa máis ou menos mulleres no marco dos partidos depende de tres aspectos importantes, que son a ideoloxía do partido, a estrategia do partido e a estrutura do partido. Si falamos moi brevemente de ideoloxía, en xeral, os datos nos din que os partidos de esquerdas son máis abertos ás demandas feministas, son máis proclives a nominar mulleres candidatas que os partidos conservadores. Isto é en parte debido, como se sabe, aos compromisos que os partidos de esquerda contraxeron co movemento feminista e con moitas das mulleres que militan en estes partidos. Agora, ben, aínda que a ideoloxía importa e o color político determine esa capacidade
de reclutar máis mulleres, tamén de xeito creciente e casi como efecto do que se chama círculo virtuoso, ou tamén na literatura a veces utilizamos o concepto da cuota tácita, tamén os partidos conservadores, os partidos de dereita, están xogando un rol importante na promoción dos dereitos políticos. Esa sería a primeira, digamos, causa que nos explica cando hai máis ou menos mulleres. Por outra parte, dende o punto de vista da estrategia dos partidos, os partidos en xeral son máis proclives a incluir mulleres e a incluir as demandas feministas cando consideran que van a obter un resultado con elo. Lobendusky e Norris nos din que os partidos, cando saben que van a obter un beneficio electoral, incluen mulleres, incluen demandas feministas. É dicir, que dende o punto de vista das estrategias partidistas, o feito de incluir ou non mulleres está na base deste plantexamento dun posible beneficio, claramente un beneficio electoral. Sería a segunda, digamos, importante explicación de cando entran ou por que hai máis mulleres. E por último, respecto ao que se chama a estructura organizacional do partido, a literatura nos di que aquelas estructuras de partidos máis centralizadas son normalmente máis proclives a reclutar mulleres que aqueles partidos que teñen estructuras máis descentralizadas. É dicir, que en partidos moi centralizados están máis institucionalizada e máis rígida, digamos, as exixencias desas cuotas de partidos, cuotas de mulleres dentro dos partidos, que en partidos máis descentralizados. Bueno, iso sería un pouco unhas explicacións necesarias ou importantes sobre partidos. Outro campo importante de estudo de partidos é sobre o tipo de iniciativas que fan respecto a isto que estamos falando, respecto a contingente infrarrepresentación das mulleres. Hai tres tipos de iniciativas que se chaman as estrategias retóricas, as estrategias de acción positiva e as estrategias de discriminación. Teñen diferentes rangos ou, digamos, niveis impositivos sobre a necesidade de incluir mulleres. As retóricas fundamentalmente pues, a inclusión dentro deses partidos, de documentos, de estatutos, de discursos que incluen as demandas das mulleres, que incluen a demanda da presencia equilibrada. Hai estrategias de acción positiva que buscan dotar as mulleres que militan neses partidos pois de formación, de cursos de empoderamento, de creación, como decíamos antes, de seccións específicas para que as mulleres teñan ese espacio e ese espacio para as organizacións feministas. E as estrategias, digamos, como máis vinculadas ao que podíamos chamar a necesidade da igualdade efectiva son as estrategias de discriminación positiva, é dicir, ou a reserva de postos nas listas electorais ou de postos nos órganos executivos para as mulleres. Vale. No contexto do Estado español, o primeiro partido que utilizou, que introduciu as cuotas foi o Partido Socialista en 1982, con unha cota solamente do 6%, e despois en 1988 xa subiu o 25%, e despois en 1997 xa se cambiaron de novo os estatutos para quedar introducida a cota de un 60% e un 40% como mínimo para ambos sexos. É dicir, non mínimo, despois debatiremos ese sutil detalle nos partidos ou na interpretación da lei de que o 40 pode ser para cada un dos sexos. Isto, ainda non me vou a parar aí, pero en xeral supuso un cambio sustantivo e significativo nos resultados en términos de presencia política das mulleres nas listas que levaba o Partido Socialista a partir de 1997. Os partidos como o Partido Socialista, pero outros partidos tamén, o Bloque Nacionalista Galego ten nos seus estatutos incluído a necesidade desa representación equilibrada. Esta inclusión destas medidas no seu momento supuseron un efecto multiplicador porque propiciaron o debate, porque situaron en primeiro plano da xenda política dos partidos este tema e indirectamente influiu tamén en aqueles partidos que, aínda que discursivamente non admitan ou non acepten como Partido Popular as cotas,
que as cuotas se estivesen de alguna maneira utilizando tácitamente. Aquí, como digo, o Partido Popular non se está por cuota, que se está por nota, pero si vemos, si facemos un repaso longitudinal da incorporación das mulleres nas listas do Partido Popular, tamén vemos o impacto que tivo e ese efecto multiplicador das cuotas en partidos de esquerdas. Bueno, sin pararme aquí, tamén é importante destacar como as diferentes iniciativas legislativas, tamén a nivel autonómico en materia de paridade ou de igualdade, con diferente carácter, algúns máis un carácter máis de recomendación, en outros digamos a Lei de Igualdade de Valencia ten un sentido máis declarativo, pero por exemplo a Lei Igualdade do País Vasco de 2005 e a Lei Andaluza teñen un compromiso forte coa paridade, co equilibrio, foron digamos medidas importantes que afectaron tamén os partidos, e afectaron no sentido de que permitían ou garantizaron certo constreñimento tamén a aquelas persoas que seleccionan os candidatos e candidatas nas listas o feito desa selección, como había que facer esa selección atendendo, non vou agora pararme en cada unha destas leis, pero por tramos ou de 6 ou de 5 postos, asegurando no caso da lei vasca ata un 50% de persoas do mesmo sexo, é dicir, é unha lei de igualdade autonómica por encima, digamos, dos requisitos da lei orgánica. Estas medidas das leis autonómicas en materia de igualdade, en moitos casos, puideron imitar algunhas medidas adoptadas por os partidos, pero en outros tiñan, como decía, un cariz distinto. A súa característica principal é que teñe un carácter vinculante e universal. E no momento en que se aprobou, no 2007, como sabedes, a Lei de Igualdade, se produciu tamén unha modificación da legislación electoral xeral, e neste sentido pois se obrigou para a composición de todas as listas dos partidos que ningún sexo podía superar o 40 non podía supoñer, perdón, menos do 40% do total da lista de candidatos ou de candidatas. Ademais, esta lei do 2007, o interesante é que resolve posibles colisións con leis de igualdade autonómicas en favor das leis que sexan que prioricen ou que apoyen maior medida ou que garanticen maior medida a presencia de mulleres. É dicir, que a lei orgánica permite que a lei vasca exisa o 50% da composición nas listas para mulleres. Bueno, falamos un pouco da literatura, falamos un pouco da normativa que vai constreñindo tamén os partidos, e volvemos a facernos unhas preguntas e despois vamos a analizar unhas listas. Cal foi o efecto desta legislación orgánica do 2007 ou das legislacións autonómicas en materia de igualdade para os partidos, para a presencia política das mulleres dentro dos partidos? Que consecuencias teñen estas cotas legais para o reclutamento interno? Houve un cambio? Non houve un cambio? Podemos aínda falar de mecanismos subxacentes que limitan en parte a aplicación das cotas? Podemos atopar aínda pequenos recunchos de poder masculino que son capaces de abrir fendas nese espacio non completamente acotado das normativas orgánicas e autonómicas sobre cotas? Bueno, o que fixemos para intentar comprobar isto pois foi analizar listas electorais e tamén presencia parlamentaria, de iso vou falar menos. Vou vos presentar o análise de un número de listas electorais seleccionadas para 7 comunidades autónomas que seleccionamos en un proxecto de investigación financiado polo Ministerio, e vamos a intentar expoñer aquí cales foron algúns dos mecanismos limitadores das cotas. Para iso tamén recurrimos aos resultados do análise de unhos grupos de discusión que fixemos. Bueno, estas son as comunidades das que vou a sacar eses datos das listas. Foi Andalucía, Aragón, Canarias, Castilla-León, Cataluña, Galicia, País Vasco, para estas convocatorias de eleccións que figuran aí, e na columna da dereita os partidos que analizamos. Analizamos 136 listas que comprendían un total de 2.582 candidatos e candidatas. E o que quixemos ver nesas listas, para ver se as cotas
estaban cambiando o estaban cambiando esa fotografía o en qué medida cambiaban. En primer lugar, analizamos a paridade, a presencia de homens e mulleres nas listas por partido e por comunidade autónoma. En segundo lugar, analizamos algo importante. A Lei Orgánica 2007 exixe paridade e, ademais, matiza que ese 40-60 se ten que manter en cada, na lista en postos, en cada grupo de postos de 5 postos. Vale? Poden ser 2 mulleres e 3 homens ou a combinación poden ser 3 homens e 2 mulleres. É dicir, queremos analizar como os partidos decidiron esa composición, 2-3 homens ou 2-3 mulleres. Quisemos tamén ver como se escolleron esas listas as cabezas de lista, si son homens mayoritariamente ou si son mulleres. E queríamos tamén ver os postos de saída, que é moi importante, é dicir, ver os postos que foron obtidos por os partidos nas eleccións anteriores, ver como estaba a distribución de homens e mulleres nos postos de saída, na composición das listas, ¿vale? Porque todo eso condiciona en gran medida os resultados finais de cales son as persoas seleccionadas. Bueno, despois teño, estas son tabuas moi feas, non me deu tempo a facervos gráficos, pero sí darvos unhos flashes moi rápidos. Sobre paridade, como a lei é moi clara, pois efectivamente, se vemos o total dos partidos políticos e a composición, pois vemos que efectivamente as listas son paritarias e hai unha diferencia porcentual moi pequena. Falamos de un 47% de media de mulleres nas listas frente a un 52-53%. É dicir que, en canto a composición das listas, pois tampouco vemos que sexan as mulleres o 40 claramente e os homens o 60, sino que hai un gran equilibrio. Pero vayamos, por exemplo, a paridade nos 5 primeiros postos, que é moi interesante. Si vedes a columna primeira da esquerda, despois do nome dos partidos, temos a combinación dúas mulleres máis 3 homens. E a segunda columna é a de 3 mulleres e 2 homens para os 5 primeiros postos. Bueno, aquí casi non se ve a media para todos os partidos analizados en esas 7 comunidades autónomas é que a prácticamente o 74% dos partidos utilizaron a combinación dúas mulleres e 3 homens nos 5 primeiros postos, vale? Si vemos tamén, bueno, pues puxen en negrita 75%, 25% para no caso do BNG, 66%, casi 67%, 33% para o caso de Izquierda Unida, 80%, 20% para o caso do Partido Popular, 70%, 30% para o caso do Partido Socialista. É dicir que neste momento, digamos, de letra pequena, ¿no?, de nota OP, de como vamos a facer sobre esos primeros 5 postos, aquí atopamos unha diferencia notable. Si vamos á presencia das mulleres como cabeza de lista, a literatura especializada de xénero en ciencia política nos di que cando hai mulleres que van en postos en cabeza de lista nas candidaturas, normalmente se nomean máis mulleres, normalmente. Os datos empíricos nos din que cando hai cabezas de listas de mulleres, se reclutan máis mulleres para a lista e para postos estratégicos. Tan só 21% das listas elaboradas para os partidos, para estas 7 comunidades, están encabezadas por mulleres e un prácticamente 79% por homens. Vale, isto o permite, por suposto, a lei sobre cotas, a Lei Orgánica 2007. Vamos á distribución de postos seguros, o que vos decía antes, os postos que na convocatoria de eleccións anteriores foron obtidos por cada un dos partidos. Como é a porcentaxe de distribución de homens e mulleres en eses postos seguros? Bueno, pois en esta, as diferencias tamén son importantes. Prácticamente o 60 ou 59% dos postos están ocupados por homens en postos seguros e o 41% por mulleres. Resumindo un pouco eso sobre as comunidades que analizamos, nos quedarían un pouco estes datos. Pensemos, por exemplo, en Galicia. Presencia de listas, pues, presencia notablemente equilibrada, prácticamente un 50, ¿no? Un 49% para mulleres.
Si falamos dos cinco primeiros postos, aquí a fotografía nos cambia e falamos tan só de un 25% de listas onde as mulleres son 3 e máis 2 homens. Vale? Isto sería importante para pensar que ocurre dentro dos partidos. Como cabezas de lista para Galicia, tamén tan só 25% están ocupadas por mulleres, en postos de saída o 40%, e como resultado, isto é un promedio dos partidos, as mulleres están nos parlamentos nun 38%. Valoracións xerais sobre eso, ou repetindo un poquinho o que vos acabo de dicir, a legislación produce listas igualitarias, aínda que non evita eliminar o predominio masculino na vida política. As mulleres atópanse en clara situación de desventaxa na asignación das primeiras posicións das listas, e maioritaria, como vimos, a combinación 2 mulleres, 3 homes. E tamén falamos de predominio absoluto de homes nas cabezas de lista. Terceira conclusión, ou digamos síntesis do que vos trataba de explicar, os partidos asignan sistemáticamente o 40% das candidaturas ás mulleres cando hai opcións claras de sair, pese a, como sabedes, que a redacción legal da lei respecto á composición equilibrada é neutra respecto ao sexo. É dicir, non indica que o 40 sexa para mulleres. Entón, de maneira sistemática, as candidaturas ocupadas por mulleres chegan tan só o 40%. Maticemos un pouco esa fotografía. Hai diferencias interpartidistas, sí, porque hai partidos que levaban introducindo cotas con anterioridade. Apreciase unha lixeira diferencia, distancia entre partidos que tradicionalmente empregaron as cotas dos que non. Pero en términos xerais, e unha conclusión que dende o meu punto de vista ilumina esa idea sobre paridade, composición equilibrada, igualdade, punto, nota o P, a estrategia dos partidos tendo en conta as constriccións da paridade, da exixencia da composición equilibrada, se sitúan estratégicamente a cumplir a lei nos márxenes mínimos requeridos. Esa é un pouco a conclusión, digamos, deses resultados, de tal como vimos que se colocaban a homens e mulleres nas cabezas de lista, nos primeiros postos, nos postos de saída. Vale, por lo tanto, hai un cambio importante no sentido que falábamos de que as listas son máis igualitarias, pero non evitamos ese predominio ou, se queredes, esas diferencias de poder, estamos falando de poder na vida política, ese predominio masculino na vida política no ámbito dos partidos. Si queremos ir a algo menos, digamos, cuantitativo, máis cualitativo, temos que utilizar grupos de discusión. Entón, no seu momento organizamos 7 grupos de discusión que abarcou partidos de ámbito estatal, pero tamén partidos de ámbitos autonómicos. Se respetou tamén a composición por a variable sexo e se fixeron varios grupos en diferentes comunidades. Algúnas ideas importantes que saliron de aí, de maneira, intento que sexan simples para que sexan de interés para poder discutir despois. Fundamentalmente, un dos argumentos compartidos por esas persoas que estaban nos grupos eran militantes, persoas que foran nas listas, que tiñan un pequeno cargo. Non buscamos nunca persoas con altos cargos dentro do partido, porque ás veces esas persoas precisamente son as que teñen mellor traballado o discurso, e entón nos grupos de discusión reproducen un discurso políticamente correcto do que teñen que decir, pero non salen os problemas e as dificultades, os aspectos en relación a asuntos sobre oportunidades e poder dentro dos partidos. O argumento comúnmente compartido por homens e mulleres é que as responsabilidades domésticas e familiares sitúan en clara desventaxa as mulleres dentro dos partidos, e isto era recoñecido tanto por homens como por mulleres. A isto tamén iba incluído un recoñecemento común da menor militancia de mulleres. E, en este caso, a entenderse a militancia como un criterio normalmente necesario e importante para poder ser seleccionado e ir nas listas,
Moitos, especialmente homes, consideraban que as cuotas, en moitos casos, estaba elevando a sobrerepresentación das mulleres nos partidos, porque respecto á militancia hai máis mulleres, e que eso lles parecía injusto. Vale. Entón, este é outro dos argumentos desas disputas ou deses conflictos internos. As cuotas non son, non están en consonancia con nivel de militancia femenina. A pregunta é por que non hai igual nivel de militancia, si antes acaban de decir que as mulleres están máis gravadas por as responsabilidades familiares e domésticas. Outro aspecto que salía de maneira indirecta era esa valoración androcéntrica ou patriarcal sobre a capacidade de liderazgo, a capacidade de competitividade que teñen as mulleres. Era unha valoración moitas veces feita por as propias persoas que seleccionan aos que van a ir nas listas, pero tamén polas propias mulleres que se autoinhiben sobre ou fan unha valoración negativa ou menor das súas propias capacidades, dende unha lectura bastante androcéntrica do que é a competición, do que é a ambición, do que son os intereses. Outro aspecto importante que sale aquí, e que curiosamente, ou non curiosamente, porque a literatura o traballa bastante, no ámbito da muller e ciencia tamén sale, é unha cousa é o poder formal e outra cousa é o poder informal. E dentro dos partidos tamén o que se chaman as redes de compadreo masculinas ou as redes informais de poder masculino, onde se teñen contactos, onde se ten información, onde se teñen espacios para poder ascender en política, é unha das claves que explican esas diferencias, dito por os propios militantes, entre mulleres e homens dentro dos partidos. É dicir, que esas redes de poder informal están determinando a capacidade, digamos, de promoción ou de acceso menor das mulleres dentro dos partidos. Por último, e sobre eses grupos de discusión, e con isto quero un poquinho como pechar o campo dos partidos, había un consenso bastante generalizado en asumir que o proceso de elaboración das listas dentro dos partidos é un proceso complexo, no que interveñen bastantes factores distintos, e entre os máis importantes e que limitan a vontade dos partidos, en esta orden de importancia, sería, en primeiro lugar, respetar os equilibrios territoriais e, en segundo lugar, garantir como problema a paridade entre homens e mulleres. Vale. Entón, isto sería un pouco, xa sei que moi rápido e moi veloz, unha reflexión moi breve sobre como dende a ciencia política con perspectiva de xénero se intenta pensar os problemas da presencia de mulleres nos partidos, como funcionan e que aspectos relacionados ao poder podemos dar conta. Me gustaría ahora dar como un salto grande, pero é un salto grande nun sentido, pero en outro. Si falamos da relación das mulleres co mundo do saber, en concreto tamén co mundo da ciencia, tamén vemos que a súa relación, como veíamos as mulleres no ámbito da política, non é unha relación, nin foi, nin é unha relación fácil. Tamén aquí no ámbito do saber, a igualdade efectiva frente á igualdade formal é unha cuestión de gran importancia. Durante moito tempo temos que seguir dicindo que non se ten en conta o 50% do talento disponible na sociedade civil. A pesar de que hoxe en día a meirande parte das mulleres son maioría no alumnado tanto nos estudos de bacharelato como nos estudos universitarios, ademais de que teñen unha tasa de éxito maior, de que obteñen mellores cualificacións, de que creo que no contexto dos bacharelatos obteñen un 80% os premios extraordinarios e un 60% a nivel universitario. A pesar de todo eso, en certas ramas do saber se hai unha gran resistencia ou hai unhas barreiras directas, indirectas, invisibles respecto á participación femenina. Esas ramas do saber donde as mulleres, esas ramas do coñecemento donde as mulleres todavía son moi poucas, son as ramas que teñen que ver fundamentalmente coa tecnoloxía e coas enxeñerías, donde non suelen acadar porcentaxes por encima do 25 ou 30%. En determinadas enxeñerías específicas
menos de 25%. Hai un crecemento sostido, pero lento. Hai ese argumento sempre de as mulleres van chegar, as mulleres están chegando, pero tamén hai cómputos dende unha perspectiva feminista de que eses, de eses movimentos son tan lentos que creo que, non sei se era Norris que decía que ata o 2050 en moitos ámbitos da política para seguir con ese ritmo chegaríamos a falar de paridade. E no ámbito da ciencia, co ritmo agora se implementan moitas políticas científicas con perspectiva de xénero que están cambiando isto, pero todavía os datos se resisten a cambiar ese gran desequilibrio. En términos globais falamos de segregación horizontal en canto a en que campos mayoritariamente se sitúan as mulleres cando estudan e cando escollen as súas opcións educativas, e falamos de segregación vertical cando falamos tamén da carreira académica e de cando ascendemos no escalafón da carreira científica, decimos canto dendeses datos, dendesa evidencia empírica, tamén atopamos que a maior xerarquía académica menos mulleres, vale? Entón hai segregación horizontal que ten que ver cos campos, as mulleres fundamentalmente se sitúan en estudos vinculados ás ciencias da saúde, ás ciencias sociais, ás humanidades, a todo aquel campo de coñecemento vinculado tradicionalmente co coidado, ou cos, digamos, os aspectos considerados tradicionalmente como femininos, e os homes, nunha inmensa maioría, se sitúan neso que se chaman tamén as ocios dos campos tecnolóxicos. Algúns dos datos que vos traigo, pero son pouquiños porque me quero ceñir o tempo e que podamos falar, teñen que ver con informes moi recentes que acaban precisamente de ser presentados fai 3 semanas. O Ministerio de Innovación e Ciencia presentou o libro blanco sobre a situación das mulleres na ciencia española, e nese mismo foro tamén se presentou un documento moi interesante encargado pola Comisión Europea a un grupo de persoas expertas que ten por título Cambio estructural das institucións científicas, excelencia, igualdade e eficiencias na investigación e na innovación. E eses datos, bueno, pois tamén algúns datos que engadimos ou que engado, que teñen que ver cun estudio que fixemos fai relativamente pouco para a Unidade Muller e Ciencia, que é un dos primeiros cuadernos que publicou a unidade e que ten por título A situación das mulleres no sistema de ciencia e tecnoloxía en Galicia. Bueno, esta idea que non é o ámbito da política, é o ámbito, digamos, dos saberes, da ciencia, do coñecemento, falamos, como vos decía, de sobrerepresentación en determinadas áreas e de infrarrepresentación en outras áreas. Falamos de maior taxa de éxito feminina nos estudos, probablemente as explicacións da literatura nos din que as mulleres perciben en maior medida que os homes que necesitan estar máis preparadas para competir no mundo laboral e, polo tanto, abandonan en menor medida o sistema educativo e buscan obter mellores cualificaciones. Por eso se pode explicar en parte estes resultados tan sorprendentes en datos sobre a sobrerepresentación. As mulleres están en esas áreas donde tamén, por lo menos en universidade, en determinadas carreiras, as notas de corte son as notas de corte máis altas de toda a universidade e están aí. Si pensamos na carreira investigadora, e todo isto así como moi rápido, as mulleres son maioría no bacharelato, son maioría nos estudos de grao ou nos estudos das licenciaturas ata o doutoramento. E a partir do doutoramento, xusto nese proceso onde as mulleres, nese contexto onde tamén o proxecto de familia pode aparecer como un elemento que pode explicar quizáis eso que se chama pérdida de mulleres na tubería ou caída de mulleres, a partir do doutoramento se perden mulleres e os homes son maioría. E a partir dai se produce o que se chama a denominada gráfica das tesouras, onde as mulleres viñan ocupando un perfil maioritario en todos os estudos, os homes menos, e a chegar ao doutoramento a partir precisamente da tese doutoral se perden as mulleres que tiñan boas expedientes, que tiñan boas trasectorias. É difícil, estes informes tratan de dar explicacións
non son totais e non son categóricas sobre que é o que explica exactamente que as mulleres abandonen. Non é exactamente que teña que ver con relacións directas de discriminación coas mulleres, pero pode haber barreiras, obstáculos indirectos, pode haber modelos de ciencia e de universidade que estén obstaculizando a súa permanencia. Si falamos de profesorado, tamén falamos do que vos decía antes, de que dentro das categorías do profesorado na universidade, cando falamos das cátedras, ese crecimento prácticamente está tamén estancado. Estamos falando, creo que, dunha media no contexto español dun 18% de cátedras. E hai fotos pequenas sobre ese dato en relación a que as mulleres catedráticas en moitas áreas, en dúas áreas en concreto, non teñen fillos nas áreas de enxeñería e agricultura, maiormente son solteiras frente aos homes, e cando teñen fillos, teñen menos fillos ou fillas que os homes catedráticos. Entón, temos que pensar algo sobre eso. Pero estas tabuas, ahora, como tampouco me quero parar simplemente solo con ver os efectos de color sobre as familias de bacharelato, vedes que a tecnoloxía son os homes en morado e as mulleres están máis en humanidades e en artes. Isto é unha pauta común tanto para o contexto galego como para o contexto do Estado español. Si vamos a ciclos de formación de FP, todo ese color clariño, azul, e imaxe persoal, textil, confección, administración, química, que é unha das carreiras que sí que tamén hai mulleres, este é un ciclo de formación profesional. E os homens están en electrónica, en fabricación mecánica, en marítimo pesqueiros, en agrarias. Si vemos a distribución do profesorado, antes falamos das alumnas e dos alumnos, así moi brevemente, si falamos da distribución do profesorado nos ciclos formativos, colocamos as mulleres son as verdes. Nestes gráficos dos tubos, os verdes, nesta primeira columna de esquerda, son maioritarias en educación infantil, maioritarias en educación primaria, maioritarias no profesorado da ESO, son menos no profesorado do bacharelato, son moitas menos a columna quinta no profesorado de formación profesional, e logo as restantes columnas, que son menos a que os homes, son no ámbito do profesorado universitario, por ramas. É dicir, que si vedes un pouco, se atendemos a distribución do profesorado por sexo en función dos diferentes ciclos, as mulleres están mayoritariamente sobrerepresentadas nos ciclos de infantil, de primaria e da ESO. Están sobrerepresentadas, pero si vemos os postos de dirección ou de subdirección ou de xefatura de estudos, están infrarrepresentadas. Mayoritariamente están ocupados por homes nos ciclos de infantil e de primaria e tamén no bacharelato. Sí que ocupan postos, sobre todo, de orientación pedagóxico-psicolóxica. De novo, os estereotipos de xénero. Pero non sendo maioría en eses áreas e en eses ciclos, non toman decisións nos centros, non ocupan postos de dirección. Pensando nesa idea. Esta tabua que se ve un poquinho regular, porque é un PDF que vos baixei dese informe que acaba de sair, tamén me gusta, non é a das tesouras, pero se podería poñer das tesouras, son tres colores, vale? O morado, o laranxa e o azul. Porcentaxe de mulleres sobre profesorado en España, o azul, celeste son as cátedras, dende o 98 hasta o 2008, vedes que hai un crecimento, que dicimos nos sostido, pero vedes que non é moi xeneroso, ainda que hai certo impulso. A cor laranxa ou amarela son as titularidades, é dicir que sí que neste ámbito de postos de permanentes, de profesorado, hai unha presencia para 2008 prácticamente do 40%, e arriba, é dicir, están inversamente situadas. A categoría inferior é a morada, onde predominan as mulleres, que é a categoría de axudantías, axudantes non doutores e axudantes doutoras. Vale. Creo que é suficientemente ilustrativa esta. Non vos quero cansar como está, vos prometo que xa é a última, estou rematando. Donde vemos, e hai que insistir ademais que
o feito de que non cheguemos a nin a un teito dun 20% de cátedras no sistema universitario español non é porque non haxa mulleres con o mesmo nivel de antigüedade, con o mesmo nivel de producción científica e con o mesmo nivel, digamos, de antigüedade e de producción para poder optar ás cátedras. Hai parte da literatura que as mulleres se presentan en menor medida ás cátedras, e que é certo, pero tamén é certo que ese dende o lado do que nos decimos en ciencia política, dende o lado da oferta, pero dende o lado da demanda, a ratio de cátedras no Estado español para... A ver, as mulleres lle costa dúas veces e medio máis que un home conseguir unha cátedra. Vale, despois isto tamén ten, dependendo das áreas, algúns matices importantes que non me querría meter aquí. Conclusións xerais sobre todo este gran periplo un pouco rápido e acelerado, pero que deseaba contarvos sobre muller e ciencia e conectando un poquinho tamén co poder. Hai un panorama de luces e sombras, de luces porque sí que se implementaron políticas novas en materia de igualdade que producen cambios. Que non producen igualdade efectiva real completa, non, pero producen cambios en na dirección da igualdade efectiva. Por lo tanto, non vamos a ser dramáticos e dramáticas completamente, vamos a ser realistas. Hai luces e cambios, pero tamén hai sombras. Hai avances, pero hai dificultades que persisten, como vemos, no ámbito do poder político e no ámbito do saber. Sabemos que a igualdade importa, que a igualdade formal é o punto de partida, pero que a igualdade efectiva continúa a ser un ben escaso. Necesitamos atender a ese espellismo da igualdade, que máis que un espellismo, para min a veces é unha especie de fantasma que recorre as miñas aulas cando vexo as miñas alumnas e se consideran que fai moito tempo que son iguais aos homens, fantasma que recorre a opinión pública cando consideran que debido a determinadas políticas ou medidas ou debido ao Ministerio de Igualdade en este país a igualdade é un feito completo e íntegro. Fantasma que recorre os medios de comunicación e que recorre o profesorado co que te relacionas a menudo no ámbito da ciencia política. Creo que hai que atender a ese espellismo da igualdade, non baixar a guardia respecto á construción e aos estereotipos no esquema sexo-xénero que siguen funcionando e que non desvelan todavía eses desequilibrios de poder ou desigualdades. Se necesitan estudos, dende o meu punto de vista, que dende unha perspectiva feminista, decimos moitas veces perspectiva de xénero porque parece que feminista é ese molesto, non? Aguillón, molesto connotación que tanto enfada a veces algúns colegas. Se necesitan estudos que analicen máis e con maior precisión as estructuras, os procesos, os mecanismos e os valores que siguen estando detrás das desigualdades de xénero. Bueno, gracias e pedirvos disculpas por facervos estar hasta estas horas aquí no Consello e estou á disposición das vosas preguntas. Ben, pois temos aínda uns minutos para poder debatir, discrepar, como sempre. Sí. Mercedes. Despois. Aquí, Teresa, aquí. Aquí, Mercedes. Nada, felicidades por analizar unha vez máis o que se está analizando continuamente, a pesar de a cantidade inxente de análise en todos os campos, na historia ou no caso de ciencia política, na filosofía e tal, o problema, a cuestión sigue aí, non? O sea, imagínome tamén que esta referencia que faz ao final, apelando á necesidade de estudos,
pois se refiren ao caso español ou non sei, ou o contexto galego, non sei. Bueno, o sea, estudios aí eu penso que hai unha cantidade inxente, absolutamente inconmensurable de estudos hoxe no que a teoría feminista e tamén no campo da práctica, das prácticas, das diversas prácticas militantes feministas que tamén producen teoría, bueno, a moitos niveis e tal, non? Bueno, eso, penso que é interesante pensar por que o problema, a pesar de todo isto, persiste. Bueno, e logo eu quería facer tamén unha reflexión respecto a esta definición que faz do feminismo como un pensamento da igualdade, non? Así, dices, así, o feminismo é un pensamento da igualdade. Eu penso que tamén é moi interesante rescatar a potencialidade analítica e crítica da noción de diferenza, né? Indo, por suposto, máis aló do típico planteamiento moi divulgativo e popularizante, con todo o que significa eso de terxiversante, da contraposición entre o feminismo da igualdade e da diferenza, non? Eso que se popularizou, pero que vamos, que esa trivialización ou popularización impedía ver justamente a capacidade crítica e analítica destas dúas categorías. Eu falo dende a filosofía, non? Desde planteamentos filosóficos, non? O sea, pois, por exemplo, eso canto Irigaray dice que o pensamento da diferencia de entre os sexos ou o pensamento da diferencia sexual é o tema do noso tempo, digamos, o tema filosóficamente máis novedoso. Penso que o pensar a diferenza, que é algo que empezar, eu penso que aquí hai un protagonismo feminista evidente, non? Por primeira vez empezaron a pensar no terreo da filosofía a noción de diferenza, foron as feministas, antes, por suposto, dos cultural studies e tal, bueno. Entón, bueno, por un lado eso, o sea, penso que aparte de pensar a igualdade desde perspectivas feministas é moi importante pensar a diferenza de entre sexos, o sea, como a sociedade, como sistemas democráticos, como a cultura, o sistema económico, etc., está construindo e reconstruindo de cotío estas diferenzas, o sea, leva un siglo construindo e reconstruindo estas diferenzas, porque se lemos textos dos anos 20, o sea, aparecen textos escritos por feministas e por non feministas, pero parecen textos do periódico de onte. E a pesar de que levamos un siglo pensando estas cuestións siguen aí a pesar dos miles de estudos e tal. Entón, bueno, por un lado eso, o sea, penso que o feminismo é un pensamento do xogo dialéctico que existe entre a igualdade e a diferenza. E por outra banda, eu penso que eso, que no Estado español, bueno, pois é necesario plantexar o debate sobre a noción de xénero, unha noción introducida polos cultural studies, polos gender studies norteamericanos, frente a plantexamentos do feminismo europeo. Penso que neste momento hai un xogo moi potente, un debate teórico moi potente, moi interesante entre Norteamérica, os estudios de xénero norteamericanos e o que se está facendo en Europa. E a mí me parece tamén moi importante reivindicar o que se está facendo en Europa, Francia en concreto, que se resiste desde posicións feministas a utilizar esta noción de xénero, e que toda aquela persoa que traballa no campo da filosofía política ou da filosofía sin máis feminista necesita, digamos, enfrentarse ou posicionarse frente a esta noción, xa dicir, se vai utilizar xénero, se non, por que ou por que non, e tal. Bueno, en concreto, Genevieve Fresh, o xa, que me parece nestes momentos o máis interesante que se está a facer, o que di que a noción de xénero ten dúas grandes dificultades. Unha, fai tabla rasa de todo o feminismo europeo, presentase como unha noción moi novedosa, fai tabla rasa de todos os estudios feministas europeos desde os anos 20, por suposto, moito máis prolíficos nos 60 e tal, 70, pero xa nos anos 20. Entón, fai tabla rasa de toda unha tradición política europea, primeiro problema. E o segundo problema é que, digamos, oculta e invisibiliza
toda unha historia de mulleres, toda unha producción cultural de mulleres que está silenciada. Obras super interesantes, bueno, podemos poñer miles de casos, por exemplo, na xeración de 98, hai mulleres na xeración de 98, Carmen de Burgos, por exemplo, nos currículos educativos, todos os da xeración do 98 son homens, hai filósofas feministas, por exemplo, Clement Roger, e todo eso se nos ocultou, o sea, hai filósofas, hai literatas, etc., etc. Entón, unha das primeiras cuestións é cambiar os currículos de bacharelato, cambiar os currículos educativos, non? Empezando pola enseñanza primaria, seguindo pola secundaria, etc., etc. E o último, con isto remato, perdón, polo extenso, é que España está incumplindo sistemáticamente a normativa europea que estipula que nas universidades ten que haber estudios de xénero, ten que haber porcentaxes de mulleres, etc. Non coñezo en concreto a normativa, a normativa está aí, pero, bueno, estáse denunciando isto de dicotío, non? O sea, somos o país de Europa que está incumplindo por sistema a normativa europea en cuestións de, chamémoslle xénero, chamémoslle feminismo, eu penso que a potencia analítica da noción feminismo é moi importante, que hai que reivindicala tamén. Bueno, perdón, no extenso. ¿Contesto primero o...? Sí. Vale. Bueno, eu creo que apuntaches moitas cousas moi, moi importantes e que efectivamente unha charla así tan, tan breve e tamén moi acotada, isto pois é difícil e que por suposto tamén comparto contigo. En primeiro lugar, efectivamente, quizáis un pouco para coller o fío conductor e a excusa a excusa no sentido de presentación nominal da igualdade, coloquei o feminismo, bueno, porque realmente se o vemos como unha tradición de pensamento da igualdade, non quita que, por suposto, tamén na ciencia política, o feminismo é un enfoque moi heteroxéneo e moi rico, con grandes disputas internas, con grandes enfoques que nos levan a derivacións e a consecuencias distintas á hora de ter en conta as variables que queremos estudar. Entón, o feminismo da diferencia, efectivamente, é outro dos aspectos que, por exemplo, cando nas primeiras preguntas desta presentación decía contan as mulleres como contan, cambian algo a política, bueno, pois hai dous achegamentos distintos sobre isto, é dicir, si os intereses das mulleres son marcadamente diferentes aos dos homens, tería que haber un rendemento legislativo, tería que haber unhas consecuencias distintas. Vamos a asumir dende ese enfoque entón o feminismo da diferencia de cualidades e de aspectos, ou vamos a asumir un feminismo, hai disputas internas da igualdade e, por lo tanto, non é o feito de ser muller o que cambia, parece que os datos que temos para algúns ámbitos o que máis condiciona é o color político, a ideoloxía, máis que o feito de ser muller, e condiciona máis ser feminista, cando hai un artigo moi interesante de máis mulleres ou máis feministas respecto aos cambios políticos en ese artigo, bueno, hai cambio sustantivo cando hai máis feministas, cando hai máis conciencia feminista, cando non, numéricamente a presencia das mulleres non altera o ritmo habitual, digamos, do rendimento político e legislativo. Todo isto está implicado no debate que ti plantexas. O que ocurre moitas veces, a mí me ocurre cando facemos ciencia política, e que o debate normativo, o debate da filosofía política, da teoría política, é tan rico e sutil que cada vez que queremos levar eso a... son dúas páxinas e medias do que lle chamamos, ou lle chaman, marco teórico, logo, metodoloxía, estudo de caso, comparación, justificación, ta. En un folio medio, a mí, ahora xa estou acostumada, pero ao principio diría, pero como vamos a poñer un marco teórico de unha cousa tan complexa, importante e sutil en... Pois sí, a ciencia política en dous folios da conta, digamos, dos principais enfoques, toma partido por un, pode tomar partido por feminismo
da igualdad o diferencia, y sobre esos principios y premisas de partida se desenvolve unha investigación empírica. Entón, é máis complexo, e a mí sempre me parece moi estéril este mundo, non? Da práctica e do cuantitativo por unha banda e da reflexión por outra, que ás veces establecer cales é difícil. Eso sobre a idea. E logo, por suposto, aquí non me deu tempo, pero como non vamos a falar de mulleres e entender as identidades vertebradas dende moitas dimensións. Temos que introducir, cando se fan estes estudos, a clase importa, a orientación sexual importa, a religión tamén importa, para moitas cousas tamén no ámbito da política. É dicir, que hai moitas dimensións das identidades mulleres e moitas mulleres distintas. Non podemos crear un núcleo esencialista de muller e sobre ese núcleo facer unha predicción mecanicista do que van a facer. Non, sino que temos que abrir a eso que tamén dentro da ciencia política, pero na filosofía política levámoslo estudiando moito tempo, o que chamamos agora nos interseccionalidade, non? Todas as políticas de interseccionalidade buscan cruzar a variable xénero con outros elementos identitarios moi importantes para predecir a acción política das mulleres. Cambiar os currículos e incumplimento da normativa. Bueno, cada vez a normativa, sí que hai incumplimento da normativa europea, pero hai máis exigencias de que as universidades teñan planos de igualdade, de que se desenvolvan planos de igualdade para que os estudos teñan perspectiva de xénero, etc. É lento, é un camiño que non está acabado, pero as normativas non son vinculantes. Moitas delas son simplemente recomendacións, non? Entón, estamos nese punto. Cambiar os currículos. Eu creo que se avanzou moito en ese campo, pero creo que todo o que ten que ver con estereotipos de xénero, todo o que ten que ver coas expectativas que aos nenos e as nenas teñen, as familias, a escola, o ámbito de relación, o que se espera deles, as súas vocacións, as súas opcións, están pensadas e filtradas a veces por un mundo adulto que xa ten unhos estereotipos sobre o que lles gustaría que eses nenos e esas nenas escollesen ou fosen nunha edade adulta. Entón, os currículos creo que se melloraron, pero hai mecanismos cognitivos indirectos que eu creo que siguen filtrando e condicionando de maneira moi importante, sexan os proxenitores, sexan o profesorado, sexan os amigos e as amigas, as seleccións e os itinerarios educativos das nenas e dos nenos. Creo que hai que traballar aí, hai que traballar os estereotipos de xénero. Sí. Aquí tiña a palabra. Bueno, Xavier, te importa que se empezamos por ali, despois Xavier. Gracias. Pues parabéns pola súa conferencia e que importante ter datos, ¿no? Evidentemente, sin datos parece que o que non se pode medir casi non existe. Sí que é certo que a veces non é que nos cansemos, ¿verdad? Pero outra vez temos que demostrar constantemente que hai desigualdade, pero lógicamente con esta foto, desde logo quen lle entra unha dúbida ou quera ter unha reacción en contra o tería moi complicado. A mí me gustaría que profundizara, se pode ser un pouquinho máis, sobre dos porqués, non? Para explicar os porqués. Precisamente porque unha das aspectos que recollían ao principio da súa conferencia facía referencia á desigualdade de poder. Eu, quizás, claro, por tan pouco espacio, botaba un pouco en falta un pouco máis de análise sobre o poder. É dicir, como convencer a sociedade de que o déficit nos dereitos das mulleres son posibles porque hai unha sobrecarga dos dereitos dos varóns, ¿no? E ao facer este retrato tan minucioso, ¿eh? Sobre as faltas e, por tanto, que se ve claramente onde as mulleres somos colocadas en términos de desigualdade, me gustaría afondar un poquinho sobre isto. Sobre este tema, logo sobre o feminismo tamén especialmente, se me permites, pola profesora María Xosé Agra, que tamén sigo, sinceramente creo que estamos nuns tempos en que hai que reclamar máis que nunca, quizás
o termo incluso, non? O feminismo. Amelia Valcárcel di que o feminismo parece que ten mala sona porque había de ter boa, porque o había de ter boa, non? En canto que pon patas arriba un orden que a veces se instaura como se si fose casi casi o normal. No, por tanto, sí que me gustaría saber un poquinho máis, bueno, cal sería o teu posicionamento, non, en relación a este tema. E dúas cousas para rematar, unha sería en relación ao liderazgo, no? Si ven esta fotografía tan completa e complexa sobre as desigualdades, é tremendamente esclarecedora. Claro, acompaña moitísimo este esclarecemento a metodoloxía cualitativa e, por tanto, esas voces que tú nos traes, non? E, en este sentido, que consideras en relación ao liderazgo? É dicir, había que redefinir que se entende por liderazgo nuns momentos estes últimos 15 días con estas eleccións, que a frase máis repetida quizás é esa de falta un liderazgo, e estamos, creo que todas e todos sabemos a que se refire cando os significados de líder, ¿verdad? E cal é o perfil de líder cando se di que se necesita un liderazgo, e por tanto onde unha gran parte das mulleres non nos queremos ou non nos vemos, non nos queremos, optamos incluso por non querernos ver representadas en ese estilo de liderazgo. E por último, en relación ao éxito escolar, porque me atañe especialmente, eu concordo coa profesora Pilar Ballarín que hai en relación ao éxito escolar unha especie de fume, ¿verdad? Porque de feito a rapazas e rapaces todavía parece que non aprenden, non lles enseñamos, desde logo non practicamos unha educación para a igualdade, en tanto aprenden identidades todavía hoxe moi sexualizadas. E as rapazas, a pesar de que a investigación nos di, como moi ben resaltaba, que desde logo teñen máis éxito escolar, teñen mellor rendimento académico, parece que non podemos decir, habrá entonces tamén que redefinir que entendemos hoxe por éxito, porque parece que ese concepto de éxito hoxe perxudica claramente as rapazas e en este sentido perxudica tamén aos rapaces, no sentido de que aprenden, que lles está enseñando hoxe, que modelo de educación vehiculamos hoxe para que os rapaces non vexan como óptimo ao sistema educativo, ¿no? Para eles eso non é ter éxito. Por tanto, tamén me gustaría, si o consideras oportuno, que teríamos que facer para redefinir o que entendemos por éxito. E por último, en relación ao éxito educativo, claro, está o currículum. Obviamente se avanzou, claro, eu non vou ser eu a que diga que non se avanzou. O que pasa é que me empeño, ¿no?, en ver o que falta, e creo que o que avanzou xa estamos, ¿no? Vamos a ver o que nos falta. E en este sentido, o currículum, a investigación nos di que o currículum, non só o currículum oculto, é dicir, non só aquel currículum implícito que é o que non se planifica, sino o currículum planificado, o que aparece nos proxectos educativos, todavía hoxe se caracteriza por ter grandes terxiversacións e grandes evidenciamentos. Bueno, vexamos a historia roubada. Moitísimas gracias de verdad por ese mapa tan completo. Marta, si te parece ben, lle damos, porque temos un problema de tempo polo edificio, non por nós que estaríamos aquí gustosas, pero igual temos que dormir. Entón, hai alguén máis que queira intervir? Estudastedes este campo que eu penso que sería moi revelador, o campo de onde son máis activas as mulleres como militantes? Son máis activas naqueles partidos onde están máis representadas nas listaxens ou non? Porque, claro, si a súa maior participación nas listas é reveladora de que son máis activas como militantes neses partidos, sería significativo, e sobre todo no tramo da mocidade, porque ao mellor entre as mulleres maiores que son deputadas, representantes, deputadas, que teñen obrigas familiares, cargas domésticas, pues claro, se explicaría que militen menos, pero nas mocidades, ¿cuántos mozos, mulleres mozas están nas listaxens? E si esas mulleres mozas están nas listaxens porque son activas militantes no partido, me comprendes? Ese sería un campo interesante estudar. E depois unha cousa de filosofía xeral sobre o feminismo da diferenza, que penso que é interesante, que xa foi apuntado pola compañeira que falou antes, non? De que imos ver, fan as mulleres política de unha forma diferente
Non no sentido de que poñan de relevo o seu xénero ou as virtudes tradicionais atribuídas ao seu xénero, senón, en cuanto que, por exemplo, son máis negociadoras, son máis conciliadoras, preocupanse máis dos débis, dos descapacitados, dos marxinados. E iso podese medir, porque podese medir, como tú apuntabas moi ben, a través de si hai unha produción legislativa en eses campos, ou si elas están máis intervencións, interpelacións e preguntas no Parlamento sobre esos temas, non? E o da militancia ten importancia, volvo atrás polo seguinte, porque claro, pode ser que as mulleres participen máis en política, estexan máis presentes nas listaxes, pero como floreiros, ou seja, como as velinas de Berlusconi, que tiña moitas ministras, pero non se notaba eso no goberno. Fixaremos a de preguntas de calado interesantísimas que formulastes nestes últimos minutos e que, por suposto, síntome incapaz de abordar e respostar. Nin hai un dato, nin hai unha sola frase, senón que hai un debate sutil e importante sobre todas elas. E, en parte, pues, me quedo contenta de que vos abrir a sabor de boca, porque eu creo que tamén a ciencia política con perspectiva feminista, que é un campo difícil e escaso, que estamos aí como facendo sitio, intentando sacar, a ver si podemos para o ano un manual que se chame precisamente Novo Manual de Ciencia Política con Perspectiva Feminista, a ver se non o deixan sacar para que demos luz a investigacións que fan preguntas como as que vos facedes aquí e que intentei tamén eu contestar. Sobre o poder, en xeral, por que esa diferencia de poder? Bueno, a ciencia política e as ciencias sociais en xeral tamén teñen que ser cautelosas en relación aos resultados que temos e as respostas que podemos dar, non? Pero hai algúns dos enfoques ou paradigmas que nos axudan a explicar eso, por exemplo, teñen que ver co que se chama a teoría da oferta e a demanda. Vale, para explicar nos partidos, pero para explicar tamén nos parlamentos, nas asambleas, porque hai poucas mulleres, non podemos decir non hai mulleres ou hai poucas mulleres solamente por un problema de demanda, porque as persoas responsables do reclutamento non as esa é unha parte, hai un problema de demanda, hai a veces percepcións androcéntricas ou patriarcais de que os valores ou cualidades femininas non son as cualidades aptas para poder ir nunha lista e, polo tanto, para ter capacidade de tomar decisións. Hai, digamos, un sesgo no proceso de demanda, de reclutamento, pero non solamente un proceso, digamos, de demanda en canto aos posibles ou potenciais estereotipos das persoas seleccionadoras, sino que tamén hai un problema de oferta. Un problema de oferta no noso ámbito significa que hai menos mulleres que homes que se postulen para postos, hai menos mulleres que homes que en ocasións teñan o grado de autoconfianza, nivel de ambición ou de intereses equiparables aos homes. Isto podemoslo vincular con a idea de que significa para elas e para eles o liderado ou a acción política, pero fundamentalmente hai importantes diferencias as investigacións, a literatura especializada nos di sobre o contido da ambición política, dos seus intereses, da competición. Os homens son máis competitivos que as mulleres para postularse para esas listas, para ir nos postos. Entón, dende o punto de vista da oferta, tamén ás veces é por un círculo vicioso, teñen menos experiencias mulleres en postos, se ofertan menos.